Celanova decide asinou co BNG un acordo de 6 puntos para a investidura do alcalde o 7 de xullo de 2019. O punto 6 dese acordo pedía que se aplique a lei sobre ese mesmo símbolo fascista. A sinatura do hoxe alcalde está xusto debaixo dese punto 6. O compromiso que adquiriu o alcalde entendemos que inclúe os seus socios de goberno municipal. A razón de urxencia desta moción está en que hoxe, día 7 de abril de 2021, pasaron 81 anos, 7 meses e 30 días desde que se levantou ese monumento que humilla as vítimas e humilla a democracia. Non hai nada que corra tanta presa porque todos nós somos responsáveis de que deixar pasar esos 81 anos, 7 meses e 30 días non pode seguir continuando a conta. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor alcalde. Nós tamén, despois dos 81 anos, 7 meses, perdón, que esquecindo os días, non vemos que isto sea urxente para a cidadanía de Celanova. O meu grupo está totalmente en contra de que exista algún símbolo fascista e franquista neste concello. Incluso a Xunta de Galicia colabora cos concellos que solicitan axuda para retirar estes símbolos, pero non entendemos este debate estéril, porque non estamos xa atacando os símbolos franquistas solamente. Moitas gracias.